Hai que ter en conta que, aínda que a poboación de Noia está atendida nos centros de día da comarca, hai que ter en conta que hai un centro de día construído no límite xeográfico entre o termo municipal de Noia e Lousame, que acolle usuarios tamén de Noia, unha parte importante deles, con un servicio de transporte adaptado, pero sí que vamos a optar a esa convocatoria, sí que vamos a plantexar un proxecto para que Noia se construya un novo centro de día, ao mesmo tempo que se está tamén traballando na construción do novo centro de saúde. Polo que respecta á escola infantil, o Concello estudará a viabilidade de contar cunha gardería pública. Sen embargo, o alcalde aposta porque os centros privados que ata o de agora están a dar resposta á demanda de prazas existente no municipio poidan manter a súa actividade. Unha vez que saia a convocatoria, o Concello analizará a posibilidade de construción de unha escola infantil pública con unhas características e con uns módulos adaptados á demanda e buscando a compatibilidade desa escola infantil pública cas actuais escolas infantís privadas que veñen prestando un servicio totalmente satisfactorio respondendo á demanda que había no Concello de Noia. Considera que a demanda de prazas poderá verse incrementada de cara á entrada en vigor da gratuidade universal da educación infantil durante o próximo curso.